Valora a importancia do turismo como unha das actividades económicas que máis riqueza está a xenerar agora en Galicia. Hai que recordar que Galicia recibiu o ano pasado a cifra récord de visitantes e tamén de peregrinos, e todo fai pensar que este ano 2025 quizás sexa incluso mellor que o ano 2024. O turismo en Galicia vai moi ben, xa supera un 10% do PIB, e tamén pois é un turismo que cada vez está máis desestacionalizado, cada vez está máis desconcentrado, xa que cada vez se benefician máis territorios da actividade turística, e por suposto pois é unha actividade que xenera unha importante riqueza da que se benefician pois moitos sectores, ademais dos que dependen directamente del, como pode ser a hostalería ou os servizos turísticos. Por iso, pois, para nós que os xornalistas e a Asociación Xornalistas de Galicia convocase esta xornada con este plantel de convidados, pois nos satisface moito porque se pon en valor, como decía antes, pois, esta importancia que ten a actividade turística en Galicia. Deixa de ser un problema o turismo, pode ser unha solución, sobre todo para zonas deprimidas, despoboadas tamén? Sí, a verdad que o turismo é a solución. Agora mesmo Galicia pois cada vez está máis desestacionalizada esta actividade. Temos que decir que, por exemplo, no mes de xaneiro, que é un mes moi baixo, pois a actividade, a ocupación medrou un 4% e no mes de febreiro un 3%. Todo indica que cada vez máis pois os visitantes se achegan a Galicia, fundamentalmente por as políticas que levamos a cabo desde a Xunta de Galicia en colaboración tamén co sector, se achegan a Galicia cada vez de xeito máis espallado ao longo do tempo. Ademais, hai que ter en conta que son os territorios menos beneficiados históricamente por a actividade turística os que máis medran. Aquí temos un caso que é a provincia de Lugo, que foi a que máis medrou no ano 2024 con un 8%, en canto ao número de visitantes que se aloxaron en hotéis e establecementos turísticos. En concreto, na zona de Lugo, Ribeira Sacra, Mariña? Son datos provinciais, en toda a provincia. Non sei se preocupa que coa implementación de posibles taxas turísticas a manifestación recente nas Rías Baixas contra o que chaman turistificación baixe esas cifras. Pois a verdad que nós non detectamos unha especial animadversión, por decirlo así, cara a actividade turística. Detectamos pois algunhas manifestacións focalizadas. Neste caso, pois a verdad que no caso do Morrazo pois foron moitos grupos unidos, unha amalgama de grupos unidos que, bueno, nós o que pedimos é unha reflexión e veras e tratar este tema pois con calma, porque hai que valorar moi ben os beneficios que supón o turismo para toda a Galicia e para a actividade económica, e tamén para un territorio como o Morrazo e para zonas nas que habitualmente pois a actividade turística está máis potenciada, non? O que pedimos é unha reflexión tranquila e que se pense nos beneficios que ofrece o turismo á cidadanía, ben sexa a través dos impostos que pagan os visitantes, ben sexa pois hasta a propia actividade económica que se desenvolve en todo o territorio, non? Cando falamos do futuro do turismo en Galicia, que nos referimos? Que son os retos? De que se vai falar aquí na mesa? Sí, os retos fundamental é seguir consolidar o que temos acadado nos últimos 30 anos, onde levamos moito tempo traballando na diversificación da oferta para tratar de que cada vez veñan persoas de demandas segmentadas, non? Eu creo que nese sentido o logramos. Agora mesmo Galicia se consolida como un dos destinos máis importantes do panorama español, e hai que seguir medrando de xeito coordinado co sector turístico, e de xeito que a actividade turística nunca supoña un atranco para o desenvolvemento da cidadanía. Ten que ser unha actividade cada vez máis sustentable, cada vez máis sostida no tempo, por eso a desestacionalización é tan importante, e máis desconcentrada, que esta actividade se achegue cada vez máis
a máis territorios de Galicia. Neso estamos traballando e por eso presentamos xa no mes de outubro do ano pasado un plan estratégico que remata no ano 2030 e no que a Xunta de Galicia no seu conxunto, todas as consellerías, pues van a investir alrededor de 1.000 millóns de euros, precisamente para que no ano 2030 podamos consolidar ese turismo que queremos, que é un turismo máis sustentable, cada vez máis respetuoso coa cidadanía e onde a convivencia pues, sexa como está sendo hasta agora. Muchísimas gracias. Muy amable.